Eu quero contarvos un segredo que sabe todo o mundo. Fai máis de 20 anos xa, no noso pobo, en Córgomo, Carlos Casares e mesmísimo Alonso Montero reclamaban as letras para Florencio. Foi un longo camiñar, porque naquel momento, con todos os veciños e veciñas de Córgomo detrás, apoiando este proxecto, non saliu a cabo. Quero falar un pouquiño do pobo de Córgomo e das súas xentes, do contentas que están neste momento por o recoñecemento que se lle fai o seu mentor, por decirlo de algún xeito. Florencio é un pouco ahora mismo a imaxen do pobo, a imaxen de Valdeorras. Quero transmitir as gracias por parte dos veciños e veciñas de Córgomo, que están inmensamente felices, como veñen facendo ver a todas nestes días que xa se leva tido algunha actividade e aí están pendientes de todo. Hai algún proxectiño xa por os propios veciños e veciñas que levaremos a cabo e que queremos, desde logo, que Galicia, o mundo, vexa o pobo onde naceu Florencio. Entre todos vamos tratar de que este o máis adecuado posible para tal acontecemento. Córgomo é o pobo do viño, o pobo de Florencio, o pobo da poesía, o pobo da xente agarimosa, a xente que quere recibir a todos e todas os que queiran achegarse hasta ali. Así que, xa sabedes, en Córgomo, en Vilamartín de Valdeorras, estamos vos esperando.